A Oficina Virtual de Atención ao Cidadán accédese a través da páxina oficial do Concello de Silleda. Permite aos veciños non só solicitar documentos, senón tamén comprobar os datos que o Concello dispón de cada habitante. En definitiva, aforrar en moitos casos a viaxe á casa consistorial. Que podería evitarse utilizando unha ferramenta tan actual como é Internet e as posibilidades que ofrece. Tamén, como sabedes, conseguir un certificado de empadronamento, pedir un permiso para a obra, unha cita previa ou facerse cunha instancia para registrar unha incidencia sempre supón a presencia física na A oficina virtual xa está a disposición dos veciños ofrecendo 5 posibles tramitacións. Os que están neste momento funcionando e xa dispostos son, primeiro, unha estancia xenérica, a típica estancia que se pode presentar no Concello para calquera cousa, pois para pedir pois estas estancias que se presentan nos concellos, e licencia de obra menor, el certificado de réxime urbanístico, certificado catastral e o certificado de empadronamento. Se colleron os que se pensaron que eran máis interesantes e máis prácticos de cara a comenzar no Concello. Como comento...